Nos seus fondos, o bispado conta con máis de 300 beléns. Destes, uns 120 forman parte desta mostra, coa que dende hai unha década lle dan a benvida ao Nadal, a maioría traídos polos misioneiros ourensáns. Os materiais son moi diferentes porque encontrámonos, claro, con eses beléns que veñen de tantos lugares do mundo onde encontramos diversidade de madeiras, dende o palo de rosa, o ébano, hasta materiales tan curiosos como pode ser a miga de pan. E despois, ademais, que teñen, dentro dos materiales que empregan, pois esa diversidade de cores, porque se un belén que ven de África, a cor predominante a negra. Se un belén que nos ven de Asia, predominan eses rasgos rasgadiños característicos do rostro da xente asiática, ou eses tonos pois tamén coloristas e vivos propios dos beléns de Latinoamérica. Eu penso que esa diversidade de color, de materiales e de lugares é o que fai esta exposición, pois certamente algo único tamén no Nadal ourensano. A min personalmente os beléns dos misioneros cheganme de maneira especial, porque veñen dos sitios onde eles están. Entonces temos os belés que son ás veces moi pequeniños, outros que son máis grandes, temos os belés de todo o mundo, por lo menos de todo o mundo onde están os nosos misioneiros, de África, de América, con distintos materiales, distintos tamaños, que responden incluso ás súas culturas. A maiores tamén hai aportacións de artistas e de familias da diócese, porque en Ourense hai unha importante tradición. Los pastores de Belén vienen a adorar al niño, la Virgen y San José lo reciben con cariño. Los pastores de Belén. De feito, esta é a xoia deste ano, o nacemento do Santuario de Vilamaior do Val de Verín, unha obra de arte que data do século XVII. De cada ano buscamos sempre novos matices, novos acentos que vayan enriquecendo e variando dentro do que é esa originalidade de ofrecer as diversidades ou as diversas culturas que se van presente nunha estea recoñecida, María, Xosé, o neno e todo o que pode rodear, pero así como estamos habituados a un boi e unha mula, pois a mellor nun belén africano podemos encontrar un elefante, unha xirafa ou un león, e iso de repente faite despertar e abrir os ollos a un horizonte pois universal, pero ao mesmo tempo cercano. A exposición estará aberta todo o Nadal. Os nenos do Colegio Santo Ángel son os encargados de porlle voz.